Atopámonos la prehistoria. Como podemos ver, un especímen hembra dos nosos antepasados. É como unha cebola, ten moitas capas de pelo. Pero a verdadeira pregunta é, que é un petróglifo? Pois, a ver, filliño, eu sempre fixen así cousas como moi de arte, non moi artísticas, non? Pero estamos na prehistoria e non hai moitas cousas que facer, non hai materiais, non hai bolígrafos, non hai nada. E un día eu, así de repente, púseme a facer cousas en pedras, pero así en pedras como moi grandes, non? Como a p*** noivo, do meu boyfriend, non? Bueno, eu digo boyfriend así porque aquí no Neolítico somos todos como moi modernos, non? Bueno, é así, e xa está. A ciencia aínda non está moi inventada, non? Temos así as nosas cousas e tal, pero bueno. Pero, eu estou usando o poder da fricción, non? Que é facer como así, non? Estou usando o poder da fricción para facer arte, non? Ciencia, arte, arte, ciencia. Isto é unha flor, non? Isto é a arte da natureza, vale? Pero, se eu fago así, a gravidade, ciencia. Petroglifos. En grego, petros significa pedra. E clipping significa tallar. Para que serven os petroglifos? Pois serven para moitas cousas, non? Pero, o máis importante é que serven para mandar mensaxes. Monxo, vai mercar o pan. Alá, listo. Que pasa se se comete un erro? Monxo, vai mercar